Un ollo de vidro. Memorias dun esquelete. De Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. 1. O enterrador meu amigo. Leutor. Certo día fitoume unha vaca. Que coidará de min, pensei eu. En aquel intre a vaca baixou a testa e seguiu comendo na erva. Agora xa sei que a vaca somentes dixo: bo, total, un home con anteollos. E o mellor eu non son máis que o que coidou a vaca. Velaí a ledicia de pensar que cando a miña calivera esteña o descuberto xa non poderá xulgarme ningunha vaca. A morte non me arrepía. E o mal que desexo o meu nemigo é que viva até sobrevivirse. Eu son dos que estruchan a cara para palpar a propia calivera e non fuxo dos cementerios ende xamais. Tanto é así que teño un amigo enterrador nun cemiterio de Cibdade. Este meu amigo non é. De certo, amigo meu, é somente o obxeto de experiencia, un coelliño de Indias. Un enterrador sabe sempre moitas cousas e contas con humorismo. Un enterrador de Cibdade que dispe descalza os mortos para surtir as tendas de roupa vella ten que ser o home que lle compre a un humorista. Un enterrador que saca boa soldada co ouro dos dentes das caliveras tiña que ser amigo meu. Este enterrador tense por home de ben e cóntame cousas tráxicas que me fan rir e cóntame cousas de rir que me arrepían. E coas sorpresas da súa conversa fuxen as horas en decatarme. Bueno, o conto foi que un día collín o camiño do cemiterio e atopei o enterrador un pouquiño non sei como. E despois de falarnos moito, dixo que tiña que contarme en segredo unha cousa, sempre que eu fose home de ben e amigo leal. Eu fiquei un pouco encorado polo medo e a sorpresa descoñecida e, despois de collerme polo ombreiro e achegarme os seus beizos podres á miña orella, díxome paseniñamente: atopei uns papéis nunha caixa, non sei de quen sería. O esquelete tiña na calivera un ollo de vidro que me fitaba con senreira. E o enterrador sacou das rentes do coiro uns papéis enrugados. O enterrador non sabía ler e deumos a min para que llos lese. Eran cachos de periódico, papeles de fumar, todos numerados, e no primeiro campaban estas verbas: Memorias dun esquelete. Aquela letra era traballosa de ler e estaba feita cun garabullo. Cando rematei a leutura, xa es comezara entre fusco e lusco, e o enterrador, moi amocado, xurou que se non fose por Deus, iñase o esquelete e escacháballe a calivera cun sacho. Despedínme dil, e cando xa iña pola estrada, camiño da cidade, oín que me chamaba dende a porta do cemiterio. «Oia, veñaco!» E despois, que viño e moi solermiñamente, deitoume na orella esta pregunta: «Vostede que é médico, non sabería onde mercan ollos de vidro?» E por 4 cartos fíxenme dono do ollo de vidro e das memorias. As memorias do esquelete é o que ides a ler. Escoitade, pois, a un home do outro mundo, pregándovos por adiantado que non me fagades solidario das súas ideas. 2. Memorias dun esquelete. Eu nacín, medrei e fíxenme home e un bon día enfermouse mo ollo. Fun aos médicos e lamberme unha manchada de cartos e no remate de contas o ollo sanou, pero quedoume grolo. Por aquel tempo tiña un galo tan amante que viña comer na miña man, chamáballe Tenorio. Un día estaba eu agachado cos graus de millo na cunca das maus. Veuse cara a min, paseniñamente, tripando a terra con aquel de señorón fidalgo. Plántase diante de min, ergue o pescozo para fitar de preto, cicais bulronamente aquil meu malfadado ollo grolo e cavilando que sería cousa de manxar, axeitoume un peteirazo tan ben dirixido que me deixou torto. Agora sí, os médicos despois de lamberme outra manchada de cartos, puxeronme un ollo de vidro tan ben imitado que bulía e todo. A cantas mulleres engaiolei, chiscándolles o ollo de vidro. Morrín entre cobertores, como morren a cotío os vos homes,
e ben afeitado, e ben peiteado, e co meu traxe dos días de festa, que, por certo, levou o enterrador o día seguinte de enterrarme. Fun para debaixo dos terróns sen que ninguén se lembrase de quitarme o ollo de vidro.